Hai preocupación pola magnitude que pode acabar tendo o gromo masivo de coronavirus vencellado ás viaxes de fin de curso a Mallorca. De momento, en Galicia hai 70 casos confirmados, pero poderían aumentar porque outras 650 persoas seguen en cuarentena á espera de coñecer o resultado das probas PCR, que esta mañá continuaban en Pontevedra. Trátase da área sanitaria con maior número de casos detectados. Ten 48 a día de hoxe. Porque hubo muchos contagiados en las graduaciones y nada, donde más hubo fue en Sánchez y por lo que yo me enteré hubo contagiados que fueron a otras graduaciones distintas. Non foi unha graduación, pero moitas das miñas amigas si foron e agora é prácticamente como se eu estuvese confinada. Non, nin foi ao viaxe, nin estivo en festas, nin nada, pero bueno, temos para facelo porque hai que colaborar. Hola, como están? Boas tardes. O conselleiro de Sanidade confía en que finalmente non sexan moitos os positivos que saian destas probas diagnósticas, ainda que admite que polo momento é cedo para saber ata onde pode chegar a afectación. Cos cuarentenados que se confirman automáticamente ábrese todo o abanico dos seus contactos e isto pues, pode ser, aparte, con un perfil de xente nova como este, con múltiples interaccións, non a xente que este na casa, bueno, pues podemos ter un número moi importante de contactos e por suposto, de posibles positivos derivados. Pois a incidencia deste gromo está a notar nas cifras que deixa o coronavirus este domingo en Galicia. Por cuarto día consecutivo aumentan os casos activos, son xa preto de 1.500. Nas últimas horas detectáronse 126 positivos novos. A área de Pontevedra é a que suma maior número de contaxios. Sobe tamén a presión hospitalaria, que se chega ao medio cento de hospitalizados en toda a comunidade. E hoxe soubemos que esta semana Galicia vai recibir un 12% máis de vacinas de Pfizer. Sanidade explica que este aumento será puntual para compensar os incumprimentos do mes de xuño. Tamén se espera unha cantidade importante da AstraZeneca para completar canto antes a inmunización dos maiores de 60 anos que están pendentes da segunda dose. E hoxe, en Pontevedra, un problema de suministración provocou atrasos na vacinación. Isto provocou ringleiras máis longas do habitual a primeira hora. Os citados transmitíronlles que todo se debía a un problema logístico puntual. De feito, todo se solucionou ao mediodía. Alianza Cantábrica para impulsar a eólica mariña. Os gobernos de Galicia, Asturias e Cantabria traballarán conxuntamente para promover esta enerxía con proxectos de aproveitamento razoable e sostible que sexan compatibles con outras actividades mariñas. Os tres presidentes autonómicos asinaron unha declaración que promove o estudo e avaliación desta enerxía renovable. E outra imaxe que nos deixa este domingo, a da movilización contra o desmantelamento industrial da comarca de Ferrolterra. A manifestación tivo como escenario a Ponte das Pías, un símbolo de loita e de unión que os convocantes quixeron converter en símbolo de futuro para as bisbarras de Ferrol, Eume e Ortegal.